Eu son Jorge Fajardo, director xeral de Egalsa, que é unha empresa do grupo JJ Chicolino. En Egalsa, unha das liñas de negocio que temos é a fabricación e desenrolo de envase de madeira, principalmente para a industria alimentaria. Facemos barquetas, cestos de madeira para mariscos, caixas para regalos, caixas para delicatessen e para calquer outro produto que queira un envase cas características que ofrece a madeira, que é un produto orgánico, é un produto con unhas características que realzan o produto que se envasa.